conclusión miña, por exemplo, sobre os seráns de agora é que non ten absolutamente nada que ver cos seráns. Para nada. Si xa considero que está moi justificado o que se fai, considero que é moi interesante, considero que o pasamos todos moi ben, pero non ten absolutamente nada que ver cos seráns, tal como vos e eu ainda tuve a fortuna de coñecer, non? Porque era moito máis pequeno, non había comida, non había tantos grupos, nin había animales subastados, nin había nada diso, senón que había moita máis comunicación, moito máis cariño de verdad, porque había moita fraternidade, porque o serán prácticamente era unha familia, non? Porque as aldeas eran familias. De feito, non se compraba nin se vendía nada, se cambiaba todo. As labradas e todas as... Decir algo que sinto profundamente e é que neste noso país penso que o máis bonito ainda está por descubrir. Penso que hai un montonazo de cousas, un montón de sabiduría que está ainda por recuperar. O que pasa como yo son cousas onde vai costar máis tempo, máis traballo, máis esforzo, pero que nos próximos anos se van a conseguir sacar a luz moita máis cousas das que todos nos vamos a sentir orgullosos. Cuando le pegan el trotón, imos de botar unha foliada. Hai por aí o Esteu será máis grande do mundo, pero eu penso que o bailador máis grande do mundo temos aquí entre nós. Pelucho, para ti en especial vai esta foliada. A foliada de Campero.